a solucionar os problemas que temos é impensable, ni siquiera desexable que ten. Por iso creemos que todas as iniciativas que se dan da man do sector primario deben ser apoiadas por parte das administracións e, polo tanto, nós estamos encantados de poder presentar agora mesmo esta primeira feira do mel, que non é importante só pola celebración desa feira do mel, sino por todo o que hai detrás. E todo o que hai detrás son produtores que non só están facendo un produto de calidade, sino que ademais están facendo un produto de calidade con innovación. Un bo exemplo das posibilidades que teríamos de ter un apoio decidido non só a este sector, sino a outros moitos sectores que poden ter un desenvolvemento importante no noso rural. Por iso é importante para nós a celebración desta primeira feira e por iso é importante seguir apuntalando e pondo graos da ea sobre ese proxecto que levamos posto, como decía antes, en marcha en Allariz dende hai anos, dende a área de medio ambiente do Concello que lidera Bernardo Varela e dende a área de promoción económica. Por lo tanto, eu deixarvos co presidente de AGA para que vos dirixa unhas palabras e únicamente recalcar eso, que todo o que se faga polo sector primario e polo rural é escaso na situación na que nos encontramos, que é unha situación realmente preocupante.